aquí estamos todos de Land Rover. Hoxe que día é Monxoves, hoxe é xoves, non? Sí, señor, hoxe é xoves, aquí estamos. En riguroso. Riguroso, estamos en riguroso. Non vou falar nada do tempo, Ni palabra. Non quero oír ni unha palabra do tempo. Eu sigo me mantendo en que o tempo está estable. Chove, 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 chove. Ten unha frase buenísima a miña nai para estas cousas de cando está así o tempo. Unha frase preciosa. Di, podía chover merda. Está moi, verdad? Está ben, verdad? Bueno, claro, a xente está na casa, non ten a donde... Non, se non podes ir a ningún sitio. Se que ir, hai xente que non ten que ir a ningún sitio. Por exemplo, Isabel Pantoja. Isabel Pantoja non ten que ir a ningún sitio. Pero hai xente que ten que ir a sitios, dalle rabia, porque está chovendo todo o día. O jubilado, dalle igual. Jubilado, con ir ca cartilla a cobrar o día que toca, pois xa está. Pero bueno, seguro que están os xubilados e as xubiladas queixándose tamén. Porque ao xubilado gustalle queixarse e protestar e fai ben que para iso pagou. Fai ben. Vamos facer unha cousa que nos gusta moito aquí en Land Rover, que joder un pouco ao xubilado e a xubilada. Sí, porque están aí na casa, aí sin facer nada, chegou o día un, pa. Vamos a por ellos. Hoxe vamos xogar, claro, a xente di, todo subeu, todo está máis caro, todo subeu. Vamos xogar unha vez máis ao precio xusto. Hoxe teremos que adivinar o precio xusto, vamos xogar ca xente do plató, pero poden xogar ustedes na casa tamén, non miren en internet, non fagan trampa. Precio xusto, atención, e vai de xubilados a cousa, da pensión media en Galicia. Pensión media. Que quere dicir pensión media? A media do que se cobra de pensión cada mes. Un cobrará 100, outro cobrará máis, pero a media. Cal é a media da pensión? E para ilustrar isto, que fixemos? Non sabíamos que poñer aquí. Por que poñemos? É un objeto do siglo pasado. Unha libreta, unha cartilla. Cuidado que eu teño 40 anos e ainda as acordo, Eu acordo, miro ao banco, había un banco que chamaba Argentaria. Acordademe de Argentaria? Ostra, non te acordas de Argentaria, Néstor? Sí, Argentaria. Non, eu entraba ali e xa dicía, no llores por mi Argentaria. Debía plata. Que iba a dicir? Nada, eu acordome do Central Hispano, que foi o meu primeiro banco. O Central Hispano tiña unha conta para nenos e foi a miña primeira conta. O Central Hispano, moi bon banco, Sí, señor. Pois eu tiña a cartilla tamén, cando ibas a actualizar a cartilla, acordadevos? Que ibas, actualizame a cartilla. E metía, sacaba e pasaba outra folla. Metía outra folla. Canto máis follas pasaba, peor. Vale, vamos xogar. Dame un micro por aí. Levará o premio gordo que máis se aproxime, que me diga o precio xusto da pensión media en Galicia. Vamos. Hoxe traemos un produto especialmente polémico. Todo o mundo sabe moito das pensións de xubilación, pero ninguén fala abertamente da súa propia. Canto cobramos os galegos de media cando nos xubilamos? Estades preparados para comparar as vosas pensións? Estaredes por riba ou por debaixo da media? Xoguemos o prezo xusto. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Muy bien.
Tú estás xubilada, estás cobrando. Home, tamén traballache, faz ben. tamén, Non lle perdones un mes, Nada, non perdono nada. Claro, falamos da pensión da media. Da media. Cada un cobrará o que lle O tocou. que lle dan, o que lle dan. Si, O que lle dan. a maioría da xente cobra o que lle dan, Sí, claro. A mí se me dá máis, cobro máis. Tú cobras, a tú é boa, ou é regular ou é mediana? Bueno, ainda non me queixo. Pero de 0 a 10, como a calificarías? Un 5, un 6? Un 4. Ostras. Bueno, todo depende do ritmo de vida que leves. Bueno, Eu cando me xubile, para aguantar o ritmo de vida que teño, vamos ter que pagar 100.000 ao mes. Como non me paguen 100.000 euros ao mes, estou jodido. ti collo que che dan todo. Sí. Tú canto crees que é a media ao mes? A media, de todo. Uns cobrarán máis, outros menos. A media. Eso. Canto? sei. Canto lle calculas? 900. 900. Entendo que estás dicindo un pouco máis da túa. No, porque entendo que tú sabes que hai xente que cobra máis que ti. Sí, ó. Non sabes porque non dice nai o que Eu non cobra. fago a declaración da renta, así que todo. Os que fan a declaración da renta porque cobran máis. Tú non tens que facela? No? Vale. Tú non Así que digas nada mira. de outras maneiras, Claro, porque chega unha cantidad que xa hai que facela. claro. Que é o caso da túa veciña, mellor. No. No fago tampouco. Tú cobras máis ou menos que ela? Menos ainda. Ainda menos. Estás viva de milagro, entonces. Sabes? Vale, tú dixécheme que che parecía a cousa sobre 900. Sí, máis ou menos. Estás lonxe. Bueno. Estás lonxe. Estás lonxe. 900 está lonxe, Que me poña máis cerca. está lonxe da realidade. Que me poña máis cerca. Porque non me poñen máis cerca. Este xiste estuvo ben, sí, señor. Estás lonxe, que me poñan máis cerca. Que me poñan máis cerca. O sea, hai pouco a xente xubilada, mon? Teñen medo a salir ca humedad. E hai moito xubilado que xa está en venidor a secar. Home, claro. Sí, hoxe Van ali secar 15 días, secan e volven, Teñen que ter cuidado co que se encontran estes días en venidor. Vale, vamos sentar aquí. Tú canto che parece a ti que pode ser a media? A media. 1.000 euros. 1.000 euros. Sigues lonxe? 867. 867. Digamos unha cousa, é máis de 1.000 euros a media. Tú sabes lo que? A ver, ponte. Ponte de pé. 1.300. 1.300. 1.200, 1.300, por aí anda. Jefa, escoitou, 1.300, di. Sona cheso. Sí, Tú conoces xente que cobre 1.300? sí. E como mellor nesta movida, claro, hai xente que cobrará 2.000 e xente como aquela señora que cobra 400, E 500. que está viva de milagro porque está fritindo os ovos con saliva. Anda aí, anda aí. Anda aí polos 1.300. Pero non é 1.300 exacto. Aínda é máis. Aínda é máis de 1.300 a pensión media. Quen cobra 1.500. É? Hai quen cobra 1.500. E 2.400. E tamén. Por eso sale a media. A mí se me dan, tamén o cobro. Tamén che digo unha cousa, a media, sabes como é a media? Son 14 pagas dividido entre 12 meses, porque son 14 pagas. E eso sale a media do mes. E onde son 14 pagas como? Tú non cobras 14 pagas? Tú cobras a extraordinaria de Brau e a extraordinaria de Navidad. Ai, bueno, sí. Home, non. Eso é certo. Oh, tal, no. Joder, Aí ten razón. é doble. Aí ten razón. A verdade é verdade. Pero, repito, a media de Galicia, a media son máis de 1.300. Dime outra cantidad. Eu que sei. Cada un. Non sei. Di algo por encima de 1.300. Non te digo que algúns cobran máis que 1.500 e 1.000... 1.500 Ao non é, mes. non é tanto, é un pouco menos, A ver, o que acerte leva o premio, O premio está aí. O premio está no vendeu desde aquí.
Ahora estamos aproximando, Ahí non? va, ahí va. Tú estás pagando para cobrar cando señas... Hombre, claro. Vale, Sí, claro. Canto que lle calculas tú? 1.550. 1550. Sí. É que mirasnos, parece que che cae a baba, estás mirando para... Claro, estás mirando para nós. Quer dicir... Espera, Por aí. eu digo unha cousa. Que? Tú imagínate que a media foran 1.500. Non sería bonito que o goberno dixera, bien, pois todos 1.500. Si a media é 1.500, da igual que pagaras máis que menos, todo o mundo 1.500. Tú estarías a favor deso? Eu estaría. Home, tú sabes, tú sí, sabes. Pero o que cobra, tú sí. Eu estaba. Tú sí, pero o que cobra 2.500, Eses son os gordos. porque o que máis paga, cobra máis. Sí. E o que pagou menos, Cobra cobra menos. menos. Pero eso está ben e non está ben, porque o que pagou menos tamén porque ao mellor non pudo pagar máis. Claro. Eu debía ser ao revés. Os que pagaron menos cobrar máis e os que pagaron máis cobrar menos. Pero hai... Pa igualar, non? Hai que andar cos tempos, como fajan eles. Tú pagache moito? No. No. Alo paei. Pagache último mes, pagué. Último ano para aparecer ali nos papeles. Vou non descubrir. Tú sábelo, Mon? Ah, sí, tú sábelo? Pois tú sábelo porque mirache. É que este é un dato que chama a atención, A media, a pensión media en Galicia, a día de xaneiro deste ano, do mes pasado, é de, o mes, 1.345 euros. Eso é en Galicia. En España é un pouco máis, pero bueno, en España teñen máis gastos que aquí. Aquí en Galicia, como non podemos salir da casa, tampouco temos máis gastos. Pois esta é a pensión media galega, 1.345 euros, non acertou nai de pena do gardado premio. Ese é mira, iso é curioso, é a lista de comunidades. Galicia non é das máis altas, non? Mira os vascos, os vascos, ostra, o vasco 1.900 ao mes, Que tío. E os asturianos, de que carallo cobran os asturianos 1.800? Os Que están ao lado nos? No, os mineros. Ah, minería. Os da mina, claro. Merecen. Os da mina, claro. Sí. Pero aquí tamén temos mariñeiros, que tamén non Tamén, merecen. pero os mariñeiros non están tan ben pagados como os O de Ceuta e Melilla, que están aí, en UEFA, que? Por qué? E a media en España, sabemos cal é? Cal é a media española? Más alta que en Galicia, non? Home, sí, claro. Dios, canto me tarda a jubilarme. É galloso que non se quere jubilar con estas pensións. Non me extraña. Non me extraña que non se queira jubilar. Pompa público, non? Venga.